non sei que pasa que os Rolling Stones hoxe nos entraron mordidos. Eso é o que decimos na radio cando non empeza a canción así como empezada, non? Pero, bueno, isto non é un presaxo de que o programa vaya mal, senón todo o contrario, porque temos a Fernando Tansencias San Pedro preparado para aconsellarnos ben esta fin de semana para aqueles concertos en directo con música de rock ou relacionada que nos van a facer mover e nos van a ilusionar, nos van a alegrar a vida. En definitiva, Fernando, que tal? Moi bo día. Moi bo día. Non te preocupes, debe ser que como Rolling Stones igual xa van un pouco vellos, pois tamén empezan a chochar. Un pouco sí que van, sí, pero bueno. Oye, xa me gustaría a min, Home, por suposto, a ti, bueno, especialmente a calquera que se dedique a música, ao rock máis concretamente, chegar a, xa non digo aos 82, 83 anos que teñen, sino chegar a ter 10 anos menos e seguir nesa plena forma que están os Stones, que ademais, ainda lín estes días, que están preparando novo disco desde estudio, despois do fenomenal Hackney Diamonds, de fai un ano e medio, pois xa están tamén preparando cancións novas, o sea, siguen con esa ansia de creativa, non? E ademais, hoxe, creo que é hoxe, non? Ou foi onte, o cumpleanos de Paul McCartney, que cumple 83 anos, o sea, así que, bueno, sempre é motivo de celebración que as vellas glorias sigan sumando anos bueno, non deixen máis orfo xa do que está este mundo musical, non? Pois sí, a verdade é que sí, porque nacía McCartney o 18 de xuño de 1942. E ademais, en internet aparece unha foto, é unha montaxe, evidentemente, feliz cumpleanos Paul McCartney, aparece soplando unha vela, hoxe que en día que podes facer montaxes que parecen reais, e aparece, claro, como con 50 anos menos, e lle dá un poquinho de pena que o tempo pasa, pero que McCartney está tamén sensacional, Sí, aí estivo este pasado decembro actuando en Madrid 3 horas longas de concerto con todos os clásicos dos Beatles e da súa trayectoria solitaria. Bueno, definitivamente esta xente está feita de outra pasta, non? de eso non cabe duda. Pero bueno, temos que centrarnos no que temos por aquí, o alcance da man, que estes días, ainda que xa estamos de cheo en plena febre festivaleira, temos de todos os colores, xa non son festivais, porque eu tamén noto que cada ano, sobre todo así, entre os que imos cumplindo, uns cuantos, a xente cada vez se bota máis para atrás, é máis reacia, os boomers que nos chaman agora, ainda que non nos sexamos, por edad, pero bueno, non nos chaman xa non sei o que somos, que nos chaman tantas cousas. Pois cada vez somos máis reacios a ir a meternos nos grandes festivais, non? Xa nos dá perjiza, xa vimos a todo o que queríamos ver, bueno, quedan máis do público máis novo, cousa lógica, por outra parte, non? Entón, xa temos as salas, os sitios máis pequenos, os auditorios, como o noso hábitat natural, cada ano nos imos recollendo máis, non? E, bueno, pois, nese aspecto, hoxe non, pero mañá tampouco, pero a partir do sábado, hasta o mércores, o sea, volveremos a falar o xoves, non? Bueno, pois hasta o mércores temos alao todos os días, se queremos. Debe ser porque chega o San Xoán e entón vai haber tanta festa que bueno, pues, que se quere concentrar todo alrededor, non? Será por eso, non sei. Bueno, de San Xoán tamén falamos, pero arranco xa porque senón non nos dá tempo, A ver, e arrancamos o sábado, ademais, non? Arrancamos o sábado. O sábado, primeiro unha mala noticia, suspendeuse o concerto que tiña previsto no Garufa, este sábado, King Salmon, bueno, unha das lendas do rock australiano, do Aussie Rock de sempre, non? Membro fundacional de Mistress of Bourbon, Scientists, King Salmon and the Surrealists, bueno, unha lenda underground do rock australiano, non? Bueno, tiña previsto traer o seu novo proxecto, Smoked Salmon, salmón ahumado. Moi bo título, moi bo título.
este sábado a Sala Garufa, pero para a banda estaba de ele, a súa banda estaban de xira xa por Europa estes días. Antonte, pois, comunicouse a cancelación do resto da xira porque varios dos membros da banda contraíron o COVID, ou algo parecido ao COVID, Vaya, a estas alturas. Bueno, a conclusión é que non se encontraban ben, non se vían con forzas para poder continuar coa xira, non? Entón, pois, bueno, esperemos recuperar esa data nun futuro, pero non nos quedamos sin música o sábado, porque podemos acercarnos ata a Sala Mardi Gras, no seu lugar, e disfrutar dun doble cartel coruño, con dúas bandas veteranas. Por un lado, Super F, veciños de Ferrol, que presentan o seu novo EP na cidade, unha banda xa con casi 20 anos de trayectoria, un power trio, que tamén ten outra encarnación chamada On Fire, na que fan tributo a Jimi Hendrix, coa que xiraron por todo o país, ademais. Pero, bueno, Super F é o seu, despois de uns anos de parón, é o seu proxecto de cancións propias, orixinais, non? Están acompañados pois por a banda máis veterana, casi che diría que de Galicia, non? Porque son 35 anos os que leva Enrique Rodríguez, noso veciño de aquí de Perillo, ao frente de Dr. Snob, antiguamente coñecidos como os Náufragos, empezaron chamándose así. E xa, pois, Dr. Snob, dende finais dos 80, pois, bueno, aí sigue dende a trincheira, non? Pois sacando discos con regularidade e actuando tamén, que tamén acaban de publicar novo disco, Donde arrecia el vendaval, e este sábado, pois, é a súa presentación oficial en Coruña, na Sala Mardi Gras. Un veterano sempre dende as trincheiras que é o que, bueno, nos vemos a menudo, e sempre é curioso porque son a banda en activo que sempre estivo aí, máis lonxeva, non? De Coruña. E podes creer que nunca actuaron no Noroeste Pop Rock? Anda. Ninguén se acordou deles nunca. Vaya injustiza, non? Pois sí, pasan os anos, bueno, a ver, Ricky xa o ten asumido, el lle gusta compoñer as súas cancións e tocar sempre que poida, pero bueno, a verdade é que se poderían ter certos recoñecementos con esta banda, con este músico, el cantante, compositor e baixista, ademais da banda, que, home, xa solo polo mero feito de levar 35 anos, máis incluso, pero bueno, imos deixalo en 35, que son máis, xa digo, porque dende mediados dos 80 ele empezou xa cos Náufragos. Pois tamén ten o seu mérito, non? O mismo que pode ter, pues, que tamén actuou outro día na Sala Mardi Gras, outro ilustre veterano coruñés, ainda que este foi cambiando de banda, de proxecto, pero bueno, tamén está aí, que é José Ángel Colorado, non? Sí, señor, que ten pasado moitas veces por aquí, por Radio Culleredo. Claro, pois bueno, este sí tocou no Noroeste, fai moitos anos, creo recordar, pero sí que foi algunha vez. Bueno, pois a veces se recoñece, xa falo dentro da cidade, se recoñecen talentos ou ilustres da cidade que non o merecen nin a centésima parte, pois, que José Ángel Colorado ou que Ricky Dr. Snob, non? Pero bueno, aí queda esta pequeniña reivindicación. Si podemos ir a apoyarles o sábado no Mardi Gras, cos seus novos traballos, tanto neste caso a Dr. Snob como a Super F, pois eles o agradecerán e nos pasaremos unha velada con un doble cartel de pop rock do máis clásico e feito na casa. E os que non estean afeitos se van levar unha sorpresa pola calidade da oferta, da proposta. Se van levar unha sorpresa mayúscula, ademais, Sí, si algún público casual que non coñece as bandas
cae no Mardi Gras o sábado, sí, vai salir contento e con 2 discos máis no zurrón. E seguramente, como diría o meu fillo, van flipar, como digo. Efectivamente. E isto o sábado, é dicir, vai a inicio, non? Isto o sábado. Aquí para iniciar xa a Ponte Larga, que seguro que moitos a tedes, bueno. Bueno, non sei eu donde, pero bueno. Bueno, nós nos debemos ao público. É verdade, é verdade. Hai que cara esa tamén, pero bueno. Exacto. Vale. Bueno, pois o domingo collemos o coche ou o tren e imos ata Santiago, vale? Facemos unha visita a sempre maravillosa Sala Capitol, porque ali teremos, a partir das 7:30, apertura de portas, 8:30, arrancará o show, pois a unha das bandas do momento, podemos decir, non? Eles se chaman The Lemon Twigs, veñen dende Nova York, e son 2 irmáns noviños, 20 e pico anos, os irmáns Dadario, como o nome das cordas de guitarra, Dadario. Sí, señor, boas cordas. Sí, pero non teñen nada que ver, non son familiares dos empresarios, dos donos das cordas, simplemente comparten apellido, non? Bueno, pois, The Lemon Twigs son un pequeno hype dos último par de anos, unha banda que se fai querer moi facilmente, practicante de un pop luminoso, moi sesenteiro, pois un pouco na onda para ubicarnos, non? Na onda dos Beach Boys. Esas melodías, esas armonías que irradian felicidade, non? Tranquilidade. Bueno, agora que se foi definitivamente Brian Wilson, pois mira, sempre é maravilloso que haxa artistas que recollen un pouco o seu legado e que encima o saiban desenrolar a súa maneira, con personalidade e con actitude. Eso é un pouco pois o que nos traen de Lemon Twigs, non? Veñen directos, ademais de actuar no Azkena Rock Festival de Vitoria, a cita, as citas roqueiras do ano por excelencia, que eu este ano pois non podo estar ali por motivos de traballo, e bueno, pois si me resazo en parte o domingo, pois eso, en Capitol cos Lemon Twigs, disposto a que nos embriaguen con esas fantásticas melodías que estes 2 rapaces un futuro altamente prometedor teñen por diante, non? Moita xente seguramente aínda non nos coñece, pero pois esta é a súa primeira visita a Galicia e será unha oportunidade de ouro para coñecelos e empezar a amalos, porque de verdade son unha banda que entra moi fácil, que non ten pretensións, simplemente pois facer boas cancións, entreter, divertir, e bueno, pois eso que parecen, de verdade, que parece que vendos, parece que estamos no ano 1965. Sí, as pintas son así con esas melenas, así eses flequillos, sí que son curiosas, sí. Sí. Pois aí o domingo, os Lemon Twigs en Santiago. Que sin tempo para descansar xa nos poñemos o lunes en San Juan. Pois sí. E o lunes hai algo? Porque o lunes a ser unha noite tan especial? Pois sí, mira. O lunes hai aínda que se as festas na playa, que se as sardiñadas, que se patatín, que se patatán, que se patatas fritas tamén. Bueno. Por que non? Logo, cocidas. Bueno, hai concertos en moitos sitios, vale, pero eu me vou quedar con un, porque, vale, a noite de San Xoán, noite meiga, noite bruxa, chamadaslle como queirades, bueno, unha noite tan válida para o rock and roll como calquer outra, non? E temos de todas as propostas de vendas de versións, todas as varias que hai por aí, pois na esplanada de Riazor, este ano imos ter amenizando San Xoán a partir dos lumes, non? Creo que son as 12 da noite, bueno, pues... Sí, por aí, máis ou menos, por a medianoite, sí. Entonces, pues, canto acaben os lumes artificiais, arrancarán na esplanada de Riazor La Guardia, unha das bandas máis
recordadas do pop rock español de finais dos 80, primeiros 90, non? Unha colección de hits que xa quixeran moitos para sí, non? Cuando brille el sol, etcétera, etcétera, non? Bueno, unha banda de country rock, en un principio, procedente de Granada, terra de grandes músicos, empezando por Miguel Ríos. Sí, también los planetas son de allí, sí. ¿Qué le vamos a hacer? Xa sabía que algo iba a caer deso. O noso cariño aos planetas tamén. Sí, sí. Bueno, o meu, polo menos. Con los años he aprendido a no odiarlos tanto. Bueno. O engadimos a longa lista. Bueno, no los estoy alabando. Bueno, vale. Ya digo, he aprendido a no detestarlos tanto. Bueno, vamos evolucionando, está ben. Eso, pero seguimos con seus veciños granadinos, con la Guardia, liderados por Manuel España, como sempre. Mira, eu tive a sorte de velos, pois fai 3 anos, escasos, sí, bueno, 3 anos debe facer agora, na Sala Capitol de Santiago, e me levei unha gratísima sorpresa, porque, home, a ver, evidentemente me gustan os seus discos, non? Son, xa digo, unha banda de pop country rock, pero que o fai moi ben, que con personalidade, cancións que se che clavan na cabeza, e non as soltas nin con auga fervendo, Pois sí, porque acabas de nomear aí un ratiño, la de cuando llegue el PSOE, a teño na cabeza ahora, pola tua culpa. Sí, bueno, totalmente. O el blues de la Nacional 2, bueno, ¿qué quieres? La otra, mala, vaya. Mil calles llevan hacia ti, etcétera, etcétera. Joder, bueno, vaya mañá boter, Pois espera que ainda nos quedan máis cousas, Bueno, pois La Guardia e toda a súa colección de hits. Bueno, estaba dicindo que os vin na Sala Capitol, precisamente, fai 3 anos agora, ou 2, xa non sei, 2 ou 3, bueno. Foi por estas datas, ademais. E me levei unha gratísima sorpresa porque me esperaba unha banda, bueno, que vivía de rentas un pouco, non, con esos hits. Non, me encontrei unha banda de rock que non desentonaría en calquer honky-tonk americano en absoluto, máis roqueiros, máis sureños que nunca, máis contundentes, sí tocando todos estes hits dos que estamos falando, bueno, moitas máis cancións da súa discografía, non? E de verdad que me levei unha moi grata sorpresa. Así que me imagino que seguirán igual ou millor, e o comprobaremos o luns a partir das 12 e pico da noite, xa que o día seguinte é festivo, pois sin problema, de gratis na esplanada de Riazor. Así que todos aqueles nostálxicos, porque me imagino que non vai haber moita rapazada nova entre o público, esa estará máis ben na area da playa, non? Bueno, pero poderán escoitalos moitos deles, sí, e o mellor bueno, acaban flipando, como dicía eu antes, sí, non? Igual algún sube a pegar un bailoteo ali en riba. Bueno, me imagino que estaremos os boomers, algún despistado máis que pase por ali, o que pasa sempre nos concertos gratuitos, pero bueno, en fin, un mal necesario. Por lo menos esta vez, este ano, unha banda de verdad, unha boa banda, que pode gustar por igual a todo o mundo, incluso aos roqueiros, como é La Guardia. Así que ni tan mal. Enhoraboa ao seu responsable por habelos traído este ano. Pois sí, a verdade é que sí. Bueno, pois seguimos, que isto é un non-stop, como estás vendo. O martes que temos, amigo, unha das citas esperadas do ano, Pois así para pasar a resaca, menos de 24 horas dende que acabe a Guardia, ás 8 da tarde xa temos que estar no Palacio da Ópera. Ademais, que fíjate que cada día estamos en recintos diferentes, imos de aquí para ali, non repetimos. Porque chega o verán, a Operación Bikini, temos que facer exercicio. Claro. Entón, pois, xa digo, o Palacio da Ópera o martes 24, porque recibimos, con todos os fastos, loas, honores, a Alan Parsons ao frente do seu Live Project, así chamado agora, pero bueno, de Alan Parsons Project de toda a vida. O xenio Alan Parsons, recoñecido
productor e ingeniero de sonido que traballou cos Beatles en a súa etapa final, en Let It Be e Abbey Road, casi como de becario, pero que logo xa tuvo un papel preponderante no lexendario tamén Dark Side of the Moon, de Pink Floyd, por exemplo. E, bueno, pois que leva 50 anos tamén co seu project, non? Con diferentes músicos, sempre grandísimos músicos e cantantes. É unha pena que xa non este ao seu lado a súa man dereita, non? Eric Woolfson, que faleceu en 2009, o cantante de Eye in the Sky, Don't Answer Me, bueno, algún dos seus maiores éxitos, non? Sempre, o Alan Parsons Project sempre fixo esa música, ese pop rock de corte bastante sinfónico, progresivo, pero moi asequible para todos os públicos, non? Teñen unha colección de perlas, de gemas pop, pero vamos, a altura de calquera que se poida mencionar. O sea que, pues bueno, é a segunda visita, a outra foi fai 25 anos casi, eu non poidera asistir para a miña desgracia ao Coliseo, cando viñera daquela Alan Parsons, pero esta vez espero que os fados estén ao meu favor e poida disfrutar da experiencia do Alan Parsons Live Project en directo e toda esa retaíla de cancións que me levan acompañando, pues, igual que a moitos de vos, seguramente, pues, toda a vida, non? Sí, toda a vida. Eu lembro ese Eye in the Sky, claro, ese disco que te decía eu estes días que me merquei casi cando saiu, con outro disco que tamén falaba dun ollo, The Eye of the Tiger de Sui Barbour, e eu mercara este Eye in the Sky. Mira que non sei como non o rayei de tanto que o escoitei, ese vinilo. A mí o que máis me impactou foi o seguinte, Monia Avenue, feito, sigo dicindo moitas veces que me preguntan así que diga algún dos meus discos favoritos, nunca falta Monia Avenue de Alan Parsons Project, é o que contén, por exemplo, Don't Answer Me, esa canción, porque nos imos despedir hoxe, ademais, xa o digo agora, con esa produción, ese sonido tan Phil Spector dos 60, non? Ese wall of sound, esa muralla de sonido que contén, todo con homenaxe ao sonido spectoriano, non? Dos 60, pois, bueno, impresionante, non? Aquel videoclip de dibuixos animados, que contaba unha historia así moi de cine negro, non? En 4 minutos, bueno, unha maravilla. O sea, que un auténtico luxo dos máis grandes que imos ter este ano na cidade, o martes, no Palacio da Ópera, pois, Alan Parsons Live Project, bueno, pois, sentarse e a gozar, porque non vai haber outra durante 2 horas con toda esa retaíla, non? Mais tocan temas bueno, os greatest hits, os que todos queremos oír, dende o seu primeiro álbum, o fantástico tamén Tales of Mystery and Imagination, baseado en relatos de Edgar Allan Poe, ata, bueno, incluso un corte do seu último disco, que si non oíchedes, bueno, actualizádevos, dadelle unha orella, porque non está nada mal, non está á altura destes clásicos que estamos falando, pero é un bo disco, a verdade. E, bueno, pois, pouco máis que decir. Ide sacando a entrada xa e o martes a cita é no Palacio da Ópera. Alan Parsons, que, por certo, tamén de anos debe dir xa men servido, non? Sí, 76, 77, por aí anda. Entendín 66, 76, no, 77, 70, claro. 70. Porque aparece nese, bueno, nesa metraxes atopados, ¿no? Que atopou Peter Jackson da grabación do Let It Be e aparece moi noviño, pero claro, era o ano 68, claro, 69. Claro. Era o Botones, pero claro, hai tantísimos anos, ¿no? Claro. Bueno, pois aí sigue, non? Rematamos a faena o mércores. Xa podemos rematar índonos xa para Viveiro, para o inicio do Resurrection Fest, que ese propio mércores, ese mismo día, ou quedar aquí, e cerrar o círculo. Se o sábado empezábamos no Mardi Gras, rematar no Mardi Gras tamén, porque temos o mércores 25 a Guy Davis. Ademais, xa a piques de esgotar os tickets, un bluesman, xa tamén está no 7º piso, 72 anos ou así, que ademais, mira, unha curiosidade para os máis cinéfilos, é o fillo de Ruby Dee e Ossie Davis.
Anda. Ambos actores. Ah, sí? Sí. Pois o fillo saliulles bluesman. Claro, porque Ossie Davis, claro, Ossie tería os seus moitísimos anos e este, Sí. se o fillo se ten 70 e pico, pois claro, que os pais tamén Ossie Claro. serían centenarios prácticamente. Claro. Son eses nomes, pues, tanto Ruby Dee como Ossie Davis, non? Que igual os mencionas e non nos coñeces polo nome, pero logo lles ves a cara e os biches en un montón de películas. Sí, por eso. Papeles secundarios. No, pero sí, efectivamente. Pois mira, esa é unha verdade, non? Pois blues de Chicago, blues do Delta, unha delicatessen, non? Para fans do blues, sobre todo, para fans da película Los Pecadores, que falábamos antonte, tamén, por exemplo. Podedes ver a película e acto seguido ir a ver a Guy Davis ao Mardi Gras o mércoles. Si vos facedes con algunha das últimas entradas, que xa digo, queda casi unha semana para o concerto, pero hai poucas disponibles, así que non o deixedes para mañán o que poidades mercar hoxe. Pois sí. Así que Guy Davis, pois un bluesman dese que non solemos ver moitos pola cidade, pero bueno, xa iremos falando máis adiante, pero para despois do verán imos ter máis sorpresas, máis actuacións de relumbrón relacionadas co blues. Todo o seu tempo. De momento, disfrutemos de Guy Davis como colofón desta semana concertil que temos por diante. Si que a coller forzas hoxe e mañá, empeza o Rush o sábado. Sí. Non está mal, 5 días seguidos de concerto, non? E de concertos vos, ademais. E, bueno, a semana que ven supoño que me falarás moito do Resurrection ou non? Sí, claro, é a gran cita. Pero tamén de outras cousas, Seguramente, seguro que sí. Bueno, nos temos que despedir con música. Me parece que Alan Parsons vai ter moito que dicir agora, non? Sí. Non me puiden aguantar antes, sí, efectivamente. Co maior dos respetos e o cariño que lle temos ao resto de artistas dos que falamos hoxe, podíamos haber posto tamén unha de La Guardia, pero era para que aquí o noso compañeiro Frank non este toda a mañá con ela na cabeza. non penses que ao mellor estou con esta que vai sonar. Bueno, pois tampouco está mal ter todo o día ou toda a vida na cabeza este Don't Answer Me, co que nos despedimos hoxe e esperamos vernos nalgúns dos concertos destes días. Sexa como sexa, boa fin de semana para todos, empezando por vos e os nosos queridos ointes. Don't Answer Me. Fernando Sanpedro, Fernando Tanxencias, moitas gracias. Unha aperta.